Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinga. Hoxe, o noso compañeiro Félix Álvarez Rodríguez, na nosa revista Nós, a xente do redor, fálanos dun sistema sinxelo de coñecer a densa toponimia da nosa Galicia e tamén de compartir os nosos coñecementos se os temos sobre desta materia, no seu interesante artigo que regálanos no número 17. Eu iniciarei lendo os 2 primeiros parágrafos para que vos, coa revista nas vosas mans, adentredevos neste magnífico documento. Galicia nomeada. Hai vos unha plataforma ben interesante na que fixarse e participar, máis que nada porque encárgase de sustentar unha grande riqueza galega, a toponímica, a referida a nomes de lugares xa sexan ben visibles como a montes, xa sexan pequenos como regos ou tacos. Esta plataforma, que podes atopar como páxina web e como aplicación para o noso móvil, chámase Galicia Nomeada. Froito da colaboración entre a Xunta de Galicia e a Real Academia Galega, Galicia Nomeada permite que calquera usuario rexistrado aporte a toponimia que coñece, enriquecida cos datos que dispoña, poboación relacionada, se é un accidente natural ou unha zona de asentamento humano, posibilidade de engadirlle fotos e audio ca pronunciación do toponimio. Basicamente, ti podes rexistrarte e unha vez che aproben o usuario, colocar nun mapa a toponimia que coñezas, sexa do ámbito que sexa, tanto desde a computadora, tablet ou móvil. Podes seleccionar o lugar nomeado, fotografialo e apuntar unha serie de datos relacionados, de modo que se conserven os nomes, as maneiras de pronuncialos e foto do lugar. Tamén hai un caixón onde podes poñer o que creas convinte, como lendas do sitio, datos de interese, tradición oral, documentos, etc. Grazas, Félix Álvarez Rodríguez. Amigos, continuade lendo este maravilloso documento que vos fará felices e coñeceredes máis a toponimia da nosa Galicia.